tal, saludos, muy boa noite, benvidos a Vía V, e xoves 21 de marzo, Xavier Vence, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Bueno, Xavier Vence, ven de ser elexido portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, ca que está caendo, por que se mete neste fregao? Por convicción, por sentido de responsabilidade, por ambición, por que? Desde logo pola última non creo, non? Pero quizáis por un compromiso con un proxecto, non? Co proxecto nacionalista para este país, quedo que formo parte desde mozo, e por outro lado, por algo máis recente, non? Llego que está ocurrindo coa situación económica e social, coa crise, con esa situación tan devastadora que está levando, digamos, a miseria e mesmo a fame literal a moita xente xa neste país, o deterioro que estamos sufrindo da nosa vida colectiva, da nosa situación do estado do benestar, pois eu creo que fai obriga a todos aqueles que temos un mínimo de sensibilidade e de compromiso coa sociedade e coa, diría casi, coa nosa clase social, pois non queda outra que en determinados momentos comprometernos, non? Unha forma de expresar ese compromiso foi aceptar o convite que me fixeron os compañeiros do BNG, pois, para encabezar o proxecto nesta nova etapa, non? Se tivera que aplicar un adxetivo ao estado actual do Bloque Nacionalista Galego, cal sería? Pois é unha fase de relanzamento, casi diría que estamos empezando a primavera, non? Sí. Pois casi diría que é a primavera do BNG. Eu quero ver que estamos empezando unha etapa completamente nova, con un equipo realmente renovado e con moita xente nova que ven con moita ilusión e que quere facer do proxecto pois o que seguramente moitos desexaron durante moito tempo e polas circunstancias pois non foron capaces, pero eu creo que neste momento hai as condicións para poder realmente arrancar con ilusión un proxecto novo para o país, para a xente que está esperando algo, que necesita algo, porque o que lle está ofrecendo, digamos, as políticas neoliberais o Partido Popular a dereita, pois é realmente moi decepcionante, non? Por que non foron capaces? Acóllome a expresión que acaba de utilizar, eses outros anteriores, por que non foron capaces? Bueno, non é que seña culpa exactamente das persoas que estiveron aí ao frente ou dentro da organización, pois levando, sino que eu creo que as circunstancias efectivamente que tocou vivir o proxecto, pois foron difíciles, e por outro lado, posiblemente houbo unha certa incapacidade para acomodar o discurso do BNG, do conxunto do BNG, ao que eran as circunstancias de cada momento, non? Entón, esa dificultade de acomodalo ben representando a todo o conxunto do BNG en cada etapa, fixo que nuns momentos, digamos, o BNG se movera un certo sentido un pouco máis alá do desexable nunha dirección, noutros momentos na dirección contraria, de tal forma que nesa evolución algo errática foi deixando, digamos, moitos bultos polo camiño, foi perdendo xente por un lado e polo outro, non? E iso ao final creou dentro da organización, da militancia e mesmo dos simpatizantes pois moitas sensacións de frustración por motivos diferentes, non? E iso ao final acabou creando pois certo malestar que acabou levando pois a unha situación de conflictos internos durante demasiado tempo e iso acabou debilitando moito o proxecto do BNG diante da ciudadanía, non? Fala de conflictos internos, pero hai unha certa desconexión do Bloque Nacionalista Galego ca ciudadanía? Eu creo que houbo momentos de maior conexión e momentos de menor conexión, non? Eu creo que, efectivamente, nos últimos anos houbo unha certa desconexión. Eu creo que a ciudadanía hai cousas que non soporta e é que cando hai demasiado ruido dentro dunha organización que non é capaz de transmitir ao exterior unha mensaxe clara donde se visibilice claramente que hai unhas alternativas e que todos os que están nela pois creen nelas, ven que representan alternativas, digamos, confiables, pois a ciudadanía de algún xeito distanciase dese tipo de organizacións. Entón, eu creo que ese parte do problema. Eu creo que neste momento, por exemplo, salimos desta asamblea
con unha configuración moi diferente. Non hai unha gran cohesión ao redor do proxecto que se aprobou nas teses da 14 Asamblea, e iso eu creo que nos debe dar a capacidade para conectar coa ciudadanía sin ese ruido, non? Uh-huh. Sin ese ruido que producen, digamos, as disensións, as grandes discrepancias, etc. Uh-huh. Pensa ou ansía unha Galicia independente? Obviamente, todos os nacionalistas aspiran a que o seu país poda gobernarse, poda rexir os seus destinos con absoluta liberdade, non? A liberdade, eu creo que é o que os seres humanos apreciamos máis, non? E cando sabemos, ademais, que o exercicio desa liberdade en interés propio do colectivo dun país, pois é a mellor forma de preservar os intereses colectivos, de garantizar que o país poida dominar os mercados, poda ter unha estrategia que permita crear riqueza, que permita desenvolverse, que permita xenerar emprego, etc., etc., controlando el mesmo, digamos, os seus propios recursos e marcando os seus propios ritmos e as súas propias estrategias, pois que duda cabe que non cabe máis que decir que sí, claro, porque sin duda é máis fácil que un país progrese e teña, digamos, un horizonte mínimamente ilusionante, si é o propio país o que pode tomar as súas decisións, e si esas decisións tomadas democráticamente se poden exercer, se poden implementar a través das súas institucións de goberno, non? Entón, pois claro que sí. Eu creo que é normal, e iso pasa en todo o mundo. De feito, estamos vendo nos últimos anos que en todo o mundo hai un florecer de novos países. En Europa, pois nos últimos 20 anos, crearonse nin máis nin menos que 16 países novos, non? E todos están contentísimos de poder rexir os seus destinos, non? Todos os países novos que hai en Europa están disfrutando da liberdade de poder conducirse eles mesmos, non? Fora dos imperios dos que dependían antes, fora dos estados que os aferrollaban de algún xeito, non? E máis, pues, neste momento hai cando menos 5 ou 6 procesos de configuración de estados novos en Europa, que son justamente procesos que están pilotados por países moi dinámicos, non? Como Escocia, ou como é Flandes, ou como é o País Vasco, ou como é Cataluña, ou como é Valonia, e iso quere decir algo, iso quere decir que a configuración dun estado propio, non? E rexir os destinos e ter capacidade de dominar digamos, a estrategia de desenvolvemento do país, eu creo que non é nada que deberá asustar a ninguén, senón que debería ser o desexo de todo o mundo. Claro, que non debería asustar a ninguén, pero pensa que os galegos lles asusta, ou exactamente, esa aposta polo soberanismo explícita que están facendo nos últimos tempos, os galegos son soberanistas? Vamos a ver, eu creo que os madrileños non son soberanistas, e o discurso español obviamente alimenta unha visión das cousas que obviamente trata de demonizar todo o que seña pois a reivindicación do control dos propios recursos e dos propios destinos por parte de países como Galicia ou como Cataluña ou como País Vasco, non? Entón, o discurso que domina no Estado español desde hai moito tempo é un discurso que efectivamente fai que o soberanismo sexa un problema, que o soberanismo sexa unha amenaza, que seña unha tolería, non? Uh-huh. E entón, de algún xeito, na poboación galega existe pois unha influencia enorme dese pensamento dominante a nivel xeneral español, non? Pero tamén creo que cada vez hai máis galegos que se dan conta de que é necesario ter competencias, ter capacidade de control sobre as nosas cousas para non depender, digamos, do que nos dicten desde fora, sexa desde Bruselas ou sexa desde Madrid, quer dizer, guiar ou ter capacidade para decidir cousas importantes para a nosa agricultura, que non dependamos de que os madrileños non entenden da agricultura atlántica ou de que os que marcan a política pesqueira a nivel europeo ou español pois son xente que, no fondo, teñen outros intereses, non? Ou que non se entenda pois que Galicia podía ter un potentísimo sector naval, pero que hai outros que tamén o queren en Europa e que son capaces de impoñer, porque teñen máis poder de negociación, condicións ao noso sector naval. Bueno, pois os galegos danse conta de que esas reglas de xogo non nos benefician, non? Que temos aí algo
que é preciso romper de algún xeito. Entón, eu creo que cada vez hai máis xente que o entende. De todas formas, é certo que hoxe non hai ni moito menos unha maioría soberanista neste país, pero todo é cuestión de facer pedagogía, de explicálo, e en todo caso, nós tampouco non plantexamos isto para algo que queiramos que se produza mañá. De carácter inmediato. Isto é un proceso de longo plazo, e nós o que queremos é explicarle a xente as vantaxes de ter competencia sobre as cousas, e iso significa as vantaxes da soberanía. Ten a percepción de que cada vez hai máis galegos que cuestionan o modelo tal e como está establecido nestes momentos, pero iso non un pouco contradictorio cos tropezóns electorais sucesivos que está tendo o BNG dende hai xa bastantes anos? Eu creo que son cousas diferentes, non? Eu creo que son cousas diferentes. Unha cousa é, digamos, a dinámica electoral dunha forza política concreta que pode depender de factores moi diversos, como comentábamos antes, e outra cousa é a conciencia real que poda haber na población, non? E tamén é certo que o nivel de conciencia que haxa na población sobre esta cuestión nun determinado momento, ao longo dun período, depende tamén da actividade de creación de conciencia que exista nesa dirección ou a que exista no sentido contrario. Entón, nos últimos 10 anos, desde os anos 2000 para cá, hai unha campaña masiva e moi incisiva de todos os foros de creación de opinión a nivel de Estado e de Madrid, os medios de comunicación estatais, que están creando, digamos, un ambiente claramente pro-centralista, de desconfianza xa non só dos nacionalismos, sino mesmo das autonomías, e iso estamos vendo neste momento. É dicir, con Aznar puxos en marcha o que eu chamo un movimento neocentralista, que se foi alimentando pouco a pouco, que foi, digamos, creando discurso, e ese discurso está moi diseminado hoxe por todo o país. Entón, iso afectou na sociedade galega, afectou moito, porque nós non temos instrumentos de creación de conciencia no sentido inverso, non temos suficientes instrumentos para chegar á población explicándolle ben cales son, digamos, as nosas opcións, cales son as vantaxes de ter máis autonomía ou ter soberanía. Que instrumentos serían? Que polo menos, que parece que si Cataluña e Euskadi si que dispoñen deles, porque a pesar dese movimento neocentralista que vostede observa, o certo que as dinámicas electorais nestas outras dúas nacionalidades históricas son completamente diferentes as de aquí de Galicia. Que instrumentos non hai en Galicia, que si hai en Cataluña e en Euskadi? Bueno, temos unha diferencia moi importante, e é a diferencia que hai entre unha nación rica e unha nación que non é tan rica. As nacións ricas, como é o caso de Escocia, Cataluña, o País Vasco ou Flandes, son nacións que teñen por sí mismas moito máis autoconfianza, e teñen ademais unha clase dirigente, unha clase empresarial e unha clase e unha élite dirigente que está tamén moito máis identificada co seu propio país, porque é a base precisamente da súa posición como clase. No caso galego non temos unha clase, unha élite dirigente e empresarial forte que teña esa vinculación co proxecto de país. Entón temos esa limitación. E despois temos, e iso crea moita opinión. A opinión dos poderosos dentro dun país crea moita opinión. E logo está o problema do sistema de comunicación que temos. E entón, no noso caso, pois é certo que nin desde o punto de vista dos medios audiovisuales, nin dos medios escritos, pois temos, digamos, instrumentos que cheguen á ciudadanía de forma masiva con un discurso que realmente potencie a autoestima e a defensa clara dos intereses de país. Entón, iso notase. Eu creo que se houbera un maior compromiso dos medios cos intereses estratégicos de Galicia como país, a cousa cambiaría. Espero que pouco a pouco tamén esos medios vayan sendo máis sensibles a ese discurso, porque tamén para eles vai aí a súa vida e o seu futuro. Eu creo que deberíamos ser todos conscientes de que temos intereses comuns en que o país se fortaleza, porque se fortalece a conciencia de país, a conciencia nacional, as empresas que están no país tamén obtenen réditos,
incluídas as de comunicación. O que pasa é que haberá xente que diga en este proceso que está levando a cabo Cataluña, que parece que vai máis adiantada, digamos, en este proceso, hai estudios que están especulando con que acontecería nunha Cataluña independente. Vostede economista, seguro que ten a teoría contraria, pero hai quen sostén que sería un desastre económico para Cataluña. Esa mensaxe non sei se aquí alguén tamén a pode comprar. Aquí se está difundindo desde hai moito tempo ese discurso, aquí prolifera moito un discurso tamén de decir que Galicia non é viable, Galicia depende do goberno central, Galicia só vive na medida en que hai transferencias do sector público estatal, etc. É unha construcción ideolóxica e centrada na análise de algunha variable moi concreta, pero que se olvida, esquécese de todo o resto, non? Entón é todo o contrario, é dicir, unha Galicia que tuvera capacidade para ter unha política agraria propia, unha política pesqueira propia, unha política industrial propia, unha política de servicios propia, unha política de aforro e do sistema financiero propio, estaría en moitas mellores condicións para crecer sin depender en absoluto do goberno central. Neste momento é xusto, máis ben é xusto ao revés. Madrid, a economía madrileña, leva durante moito tempo construindo un poder económico que está basado xustamente no drenaxe en boa medida dos recursos da periferia, non só de Galicia, sino tamén de outras partes do Estado. E ese poder económico que se alimenta pola vía de que, por exemplo, a débeda pública que hoxe existe no Estado español, unha grande parte se explica por os, digamos, polos compromisos adquiridos polo sector público con obras das que se beneficiaron fundamentalmente as grandes empresas constructoras madrileñas, rescate dun sistema financiero madrileño absolutamente desastroso que... Madrileño e galego tamén, non? O galego tamén, pero efectivamente o noso se desmantela e houve un proceso de decisións internas que provocaron, digamos, moitos unha parte desa situación, digamos, de... Pero vostede ve distinta a xestión que se fixo en Bankia da que se fixo nas caixas galegas? Os problemas foron distintos? Eu creo que foron algo diferentes, en todo caso a magnitude é completamente diferente. Bankia neste momento ten 25.000 millóns de diñeiro público metido en Bankia e ainda non está claro que esa seña é suficiente para o rescate desa entidade. Mafre, que é unha entidade financiera históricamente ligada tamén a Bankia, ten uns problemas de débeda terrible. Polo tanto, é incomparable, digamos, o volumen de débeda que hai en concreto en esa entidade con respecto ao que poda ter NCG. Pero é que ademais están os outros bancos, non é só Bankia, que é a madrileña por excelencia, están os outros. Entón, se un suma todo e suma o que se leva investido en infraestructuras para configurar Madrid como a gran capital do Estado, a configuración da rede de autovías e a rede, sobre todo, de AVE. Todo o investimento que se fixo para convertir a Madrid no núcleo, no centro da economía española, dase conta de que aí está enterrado a maior parte do que hoxe constitúe a débeda pública, a maior parte da débeda pública española. Entón, a xente ten que darse conta de que estuvemos durante anos, a través da asunción de débeda, estuvemos financiando o desenvolvimento e a creación de condicións para o desenvolvimento de Madrid, non do noso, sino de Madrid. Entón, a xente terá que empezar a entender ese tipo de cousas. E, desde logo, o que está claro é que boa parte dos recursos que neste momento se están ponendo no sistema financiero non son para que Galicia teña un sistema financiero o servicio da economía productiva do país, sino que sabemos que finalmente o que se está ponendo en Nova Galicia Banco vai ser algo que vai acabar nas mans de un gran banco madrileño e de fondos de inversión madrileño, co cual non é algo que nos estén ponendo os galegos para reflotar un sistema financiero para nós, sino que é algo que se está ponendo nunha entidade financiera
para que finalmente acaben as mans do poder financiero madrileño, non? Entón, ese tipo de cousas eu creo que a xente ten que empezar a pensar nelas. Imos facer un pouco de política ficción, imos concretar ese desexo verbalizado aquí agora mesmo por vostede de que Galiza sexa pues un estado independente. Como sería ese proceso? Bueno, nos estamos falando, o BNG fala sobre todo de soberanía. Estamos, de feito, o importante para nós é ter capacidade de decisión, cotas de decisión importante sobre os nosos recursos e a nosa política económica e a capacidade de definir estrategias propias para os nosos sectores productivos. Pero, digamos que, o que estamos plantexando é unha estrategia de conquista progresiva de cuotas de poder e de soberanía. Finalmente, o desenlace final dese proceso, se fora como nós o estamos plantexando, podería ser, efectivamente, un Estado propio no marco de Europa, ¿no? Ou pode ser un Estado que este que sexa absolutamente independente ou pode ser outro tipo de configuración. Obviamente, como iso non está moi cerca, sí, non é algo que, desde o meu punto de vista, mereza moita pena dilucidar calé a configuración final. Interesante saber calé o objetivo final, non? O objetivo final é controlar nós e gobernarnos nós a nós mesmos, non? Ese é o objetivo final. Pero, digamos que a articulación concreta que o noso país vai a ter no marco no que nos movemos, que é o marco europeo, pois iso pode ser moi variable dependendo das circunstancias. Date conta de que esas circunstancias, no momento en que se produzan, poden ser moi diferentes das que conocemos hoxe. Como vai ser a Unión Europea dentro, xa non digo máis, xa non digo 20 anos, como vai ser a Unión Europea dentro de 10 anos? É moi probable que se pareza bastante pouco ao que hoxe temos, non? En que sentido? O sea, máis pequena, máis cativa? Pois pode haber un proceso de, no fondo, de degradación do que é a propia estrutura da Unión Europea, porque na medida en que se consolide, por exemplo, o proxecto de integración euroamericano, non, que se empeza a negociar agora e que pretenden ter un resultado para o 2014-2015, que é o que vai ocurrir? Si se integra nunha zona de libre cambio, como pretenden Estados Unidos, e, polo tanto, seguramente Canadá, non? E Europa, o proxecto de Unión Europea para moitos países de Europa perde en grande medida sentido, non? Por iso, o Reino Unido xa anuncia que van a facer un referéndum de pertenencia á Unión Europea, porque nese momento non necesitan a Unión Europea como espacio de integración, teñen un espacio de integración xa moito máis amplio. E eu creo que a estrategia de Alemania con respecto á Unión Europea e á periferia europea neste momento só se pode entender ben se se pensa en que ese é o horizonte. É dicir, Alemania xa non está interesada en manter unha Europa, unha Unión Europea cohesionada, porque o seu proxecto é que Alemania sexa unha peza fundamental desa gran área de integrada Europa-Estados Unidos. Entón, como vai ser a Unión Europea de verdade dentro de 10, 15 ou 20 anos? Pois, obviamente, pode ser bastante diferente da que moita xente poda ter na cabeza neste momento. Entón, de cara aí, como vai estar Galicia dentro dese escenario? Pois pode estar de formas moi diferentes. Pode ser un país, un Estado propio, que opera dentro de Europa, como operarán seguramente nese momento, pois Escocia ou Cataluña ou Flandes. O sea, vostede está convencido que Cataluña vai conseguir, o sea, vai rematar ese proceso inicial agora? Eu creo que dunha forma ou outra cousa, xa digo, a forma concreta desa articulación, pero que vai a ter un Estado propio, eu creo que iso é algo que neste momento non dúbida casi ninguén. Outra cousa é que, digamos que desde fora, pretenda, digamos, non querer verse, pero é un proceso que está demasiado maduro en Cataluña, a cidadanía de Cataluña ten demasiado claro que hoxe o Estado español é para eles unha rémora para o seu propio desenvolvimento, que non lle aporta nada, é dicir, hoxe o goberno central non lle aporta nada a un país que está dentro de Europa e da Unión Europea, que se beneficiaría moito dunha negociación directa dos seus intereses como país en Bruselas. Polo tanto, que é o que lle aporta o goberno central? Por nada, un filtro, no fondo é un impedimento para, digamos, avanzar na mellor defensa dos seus intereses. Entón,
Eso é o que eu creo que ven os catalanes, non? Como prevé que... Os galegos iremos un poquinho máis por detrás, pero bueno, iremos aprendendo. Como prevé que se reaccione con carácter inmediato con respecto a Cataluña, pero en ese proceso que vostede ten tan claro tamén no caso de Galiza, Madrid? O sea, como pensa que vai ser a reacción do Estado central que quere manter a configuración do Estado tal e como está concebida nestes momentos? Claro, claro, bueno, que en parte este movimento que se acentuou en Cataluña de ir claramente cara a configuración dun Estado propio, débese a que a nivel do Estado español houve un proceso de centralización progresivo que arranca a principios dos anos 2000, con Aznar. E ese proceso continua, e con este goberno, co goberno do Partido Popular, está habendo unha recentralización brutal de competencias, unha laminación en boa medida das competencias autonómicas e o control dos orzamentos autonómicos neste momento é total. Claro, pero con Aznar, por exemplo, perdón que lo interrumpa, con Aznar co-gobernou ou polo menos apoiou dun xeito moi explícito Convergencia e Unión en máis dunha ocasión, que precisamente é un dos partidos que está promovendo ese proceso soberanista. Que ten que ver a crise económica con este proceso? Porque efectivamente CiU foi corresponsable de algunhas das políticas do Partido Popular. Sí, sí, pero vamos a ver, estou falando do 2000, non do 96. Efectivamente, a primeira legislatura de Aznar foi unha legislatura na cual necesitou o apoio de catalans e vascos, entón foi máis moderado nese sentido, incluso fixo algunhas cesións... Cando falaba catalana intimidade, non? Efectivamente, e houve aquel, digamos, un cambio no sistema de financiamento autonómico, atendendo de algún xeito a reivindicación de Cataluña, pero na segunda legislatura... cando ten a maioría absoluta, a partir do 2000, iso cambia e empeza, e é cando en Madrid, non só Aznar, sino en Madrid, e esos poderes económicos madrileños, e os medios madrileños, e as grandes empresas madrileñas, incluída Telefónica, empezan a meter dinheiro para crear cultura de unidade de Estado e de importancia da centralización e do proxecto español frente ao que eles consideran que é un proceso de disgregación, de ruptura da unidade de mercado coas autonomías. Entón, empeza un proceso que hai moitos factores e moitos recursos que o alimentan, que se traballa en moitas direccións, con think tanks, con información, con mensaxes, digamos, que se van traballando de forma moi cuidadosa e que van creando un discurso que hoxe en Madrid é, eu creo que, transversal. É un discurso da dereita, da extrema dereita, do centro e de boa parte da esquerda. Un discurso moi centralista. E iso se plasma no respaldo que hai, efectivamente, a ese discurso moi centralista, por exemplo, de Esperanza Aguirre na Comunidade Autónoma de Madrid, pero plasmase tamén no feito de que o Partido Popular ten neste momento un programa que está levado a cabo por, digamos, fundamentalmente o PP madrileño, pero coa anuencia dos PPs, digamos, periféricos, pero que está levando a cabo un proceso de recentralización brutal do Estado, non? Digamos, o que se está plantexando agora coa lei de reforma coa reforma da lei de base de régimen local é terrible, porque están plantexando algo que parecía imposible, que é impoñer unha línea de ordenación do territorio en todo o Estado español uniforme, e están plantexando un reforzamento das deputacións, que son unhas institucións que deberían estar destinadas á desaparición, pois están a reforzando de forma moi brutal. Bueno, e con eso, pois moitas outras medidas que se están adoptando na cuestión da xestión, a imposición dun límite de déficit, cunhos criterios moi determinados, e toda o que son pois a legislación básica de cousas como costas, non? Por exemplo, a lei de costas, que se aproba, resulta que vai facer que unha decisión tan importante para Galicia como era a ubicación ou non de Ence na ría de Pontevedra, antes íbase a decidir en Galicia, non? E xa había ese conflito, se debía ser o Concello de Pontevedra ou a Xunta de Galicia. Bueno, pois agora, ni un, ni outro, Madrid, non? Entón, hai
todo un proceso que vai nesa dirección a lei de educación, de ver, é unha lei absolutamente, ademais de privatizadora, moi centralista, que intenta blindar a españolización do sistema educativo, que as universidades pasa tres cuartos do mesmo. Entón, estamos nun proceso, desde Madrid estás en un proceso de recentralización brutal, e iso é o que está, digamos, alimentando a reacción, a resposta, en particular de Cataluña, precisamente escapando dese proceso de recentralización. E eu creo que en Galicia cada vez máis xente tamén está empezando a darse conta de que ese proceso non nos interesa. Volvamos a Galicia, precisamente, porque hai unha singularidade tamén, se non estou equivocada, creo que a única comunidade autónoma na que o Partido Popular ganou en todas as eleccións que se teñen convocado dende que chegou a democracia. Como se explica isto? Bueno, pois hai moitos... Sería, eu creo que para unha charla monográfica. Brevemente. Para unha charla monográfica, pero eu creo que hai, digamos, cousas que teñen que ver coa nosa historia. Eu creo que non é independente deso feito de que Galicia na Guerra Civil caera do lado dos sublevados desde o primeiro momento e iso fixo que Galicia participara na guerra civil do lado franquista desde o primeiro momento. Iso provocou unha identificación dunha grande parte da población con ese réximen e a ideoloxía dese réximen por durante tres anos batallar precisamente do seu lado. E iso se arrastra ao longo de décadas. De feito, claro, no lado mediterráneo e en Cataluña en particular, o feito de que foran o último territorio conquistado por Franco, pois fixo que xustamente viviran a situación desde a trincheira oposta. E iso está vivo durante xeneracións, esa reacción á ideoloxía que representa o franquismo en particular. Claro, pero non hai un fracaso xa chegada a democracia, non hai un fracaso das forzas alternativas. E despois eu creo que o que houbo foi realmente unha capacidade de adaptación do Partido Popular as características da sociedade galega durante os anos 80 e 90, digamos, unha sociedade que efectivamente non era especialmente dinámica justamente nos espacios nos que o Partido Popular era máis hexemónico, donde predominaba unha certa visión do mundo relativamente conservadora e temerosa do futuro, e iso, de algún xeito, creou un caldo de cultivo que ben xestionado con redes clientelares que están relativamente xa ben estudiadas. O que pasa é que iso deixa en un mal lugar os galegos, non? Bueno, é unha descripción que eu creo que forma parte da realidade. Houbo, en todo caso, hai unha cuestión que tamén é clara, e é que en Galicia o panorama electoral está ao 50%, quer dicir que a dereita ten un partido unido desde os anos 80 e, en cambio, no ámbito, digamos, da oposición á dereita hai sempre unha pluralidade de partidos. E entón, iso parece que, claro, o Partido Popular é claramente o partido maior e os outros son menores, pero, digamos, se sumamos os que son partidos de oposición ao Partido Popular, digamos, a situación de Galicia está moito 50-50 desde hai moito tempo. Bueno, hai quen sostén que esta aposta tan clara pola soberanía que estamos escoitando nos últimos tempos está un pouco forzado polo experimento exitoso, polos resultados electoral de Xosé Manuel Beiras. É así? Non, eu creo que non ten nada que ver. Non ten nada que ver? Non ten nada que ver. Non, eu creo que máis ben todo o contrario. Eu creo que vamos a ver, un proxecto nacionalista sempre foi soberanista, é algo que ven así... Bueno, pero non había esa percepción de insistencia na mensaxe, non? Desde o ano 1918, o nacionalismo é soberanista, pero neste momento, quizá hai algúns factores que fixeron especialmente pertinente o darse conta de que a soberanía é clave, que é a crise económica. Esta crise económica, que é unha crise, como vemos, moi profunda, que afecta as cuestións máis esenciales do funcionamento do sistema económico, o que nos pon moi á luz é que o que falla é a capacidade de control por parte dos países
das variables básicas da súa economía, non? Os mercados globais están por riba das sociedades, non? Os gobernos non son, parece que perderon a capacidade de control da economía frente aos mercados globais, non? E iso é a perda de soberanía. Quer decir que e moitos nos damos conta de que non hai saída á crise neoliberal, á crise da globalización neoliberal, donde os mercados dictan as políticas económicas, non hai saída a esa situación, se non hai unha recuperación, un empoderamento da sociedade, unha recuperación da capacidade de decisión dos países para impoñerse ao sistema financiero, para marcar as reglas de xogo en interés da economía productiva, da creación de emprego, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que esa é o que explica que neste momento... Porque neste momento sexa especialmente pertinente insistir na cuestión da soberanía, porque é unha condición para sair da crise, e para sair da crise en sentido progresivo e progresista. Pode haber quen pense que se España non ten capacidade de ter soberanía propia, me estou referindo á sensación que temos o alburdo da crise económica de que a soberanía de España está depositada nestes momentos noutros sitios que, desde logo, non están en Madrid. Pode haber quen pense que se España, que ten unha dimensión que é a que non pode, como vai poder Galicia ca dimensión que ten? É que non é un problema de dimensión, é un problema de estrategia de país, é un problema de se o país decide, digamos, facerse dono do seu destino e romper as reglas do mercado global. Galicia ten capacidade, tería capacidade de facelo? Fíxate, podemos pensar no que pasa en Latinoamérica, non? En Latinoamérica hai países máis grandes, sí, e países máis pequenos. Sí. Brasil é unha potencia económica, pero hai países pequenos como Ecuador, hai países pequenos como Bolivia, Uruguai, ou como Uruguai. Bueno, estos países, que son países independientes desde o século XIX, pero son países que nos últimos 40 anos perderan a súa soberanía, porque os, digamos, os gobernantes deses países e os poderes económicos neses países foran nunha dirección de reducción, digamos, do poder do Estado, da capacidade do Estado para decidir, e confiaban todo, digamos, no mercado, que era a doctrina que lle impoñía Estados Unidos, que lle impoñía, digamos, o capital americano. Bueno, eso levou a Latinoamérica durante os anos 80 e 90 a un destrozo completo do seu sistema productivo, a unha laminación das mínimas estruturas de servicio público e de benestar. E entón, a partir dun determinado momento, estes países, empezando primeiro por Venezuela, empezaron a reaccionar e a tratar de facerse donos de novo do seu destino, dos seus recursos. E iso fixerono países grandes e países pequenos. Entón, non é unha cuestión de tamaño, é unha cuestión de que o país decide facerse co control da súa economía. E entón, bueno, pois Ecuador está, digamos, tendo unha recuperación, un crecimento económico fabuloso. En calquera caso, forman parte dunha rexión nestes momentos con objetivos ou con follas de ruta semellantes, non? Que si estamos falando de dimensión, ao final, porque ao final estamos falando dun grupo de países, algúns tan ricos en todos os sentidos como o propio Brasil, que están participando da mesma estrategia. Outra cosa é que Ecuador, aisladamente, fora quen de facer o que está facendo. Obviamente, vivimos nun mundo no que as interrelacións económicas son importantes, e iso ninguén o nega, ni ninguén pode pretender aillarse desas relacións económicas internacionales, pero o que ocurre é que xustamente en Latinoamérica, froito desa vontade dos países de funcionar de xeito diferente e romper as reglas de xogo impostas por Estados Unidos, acabou creando no conxunto de Latinoamérica unha área que funciona con reglas diferentes, con relacións económicas entre eles diferentes. E os países, pois, que están facendo? Expropiar e devolver ao dominio do país os recursos petrolíferos, os recursos minerales, os recursos naturais, renacionalizando as empresas eléctricas, para evitar que esas empresas sexan, digamos, a vía de espolio e de drenaxe dos seus recursos, da súa economía de xeito permanente. Para que a economía poda crecer, tens que garantizar que os aforros do país se reinvisten maioritariamente no país e que os beneficios das empresas se reinvisten maioritariamente no país. Se non é así, esa economía non vai crecer. Entón, eles puxeron
cambiaron as reglas de xogo e consiguen que a súa economía sexa máis autocentrada. Non quere dicir que se aíllen, pero as reglas de relación cos demais son diferentes. Bueno, pois Galicia o que ten que facer e calquer outro país en Europa o que ten que facer é reavaliar cales son as consecuencias de liberalizar absolutamente os fluxos de capitais, de liberalizar absolutamente os fluxos comerciais, de liberalizar absolutamente a liberdade, digamos, de implantación de empresas sin ter que responder ás condicións de cada país. E iso eu creo que é o que esta crise, se queremos salir dela, nos obliga a reavaliar e a repensar. Falábamos antes de Xosé Manuel Beiras, unha persoa que vostede tivo moita relación, profesional incluso. Que sinte por Beiras? Pois aprecio, é unha persona que apreciei sempre, desde antes de coñecelo, e sigo lle tendo aprecio. Creo que neste momento pois seguramente ten unha estrategia política, un determinado movimento político que creo que non é o máis acaído para as circunstancias polas que pasa o país, pero personalmente teñolle moita aprecio. Por que cree que fixo o que fixo? Bueno, eso eu creo que vos lo ten explicado el moitas veces. Bueno, pero dende dentro do bloque, que percepción hai? Non vou facer unha interpretación de cales son as súas razóns. Eu creo que simplemente, posiblemente, fixe un diagnóstico diferente, que eu non comparto, de cales eran as vías de facer política neste país, e posiblemente tamén desde o punto de vista personal a súa ubicación no panorama político non coincidía coa forma como o vían os demais compañeros do BNG nese momento. Entón, iso posiblemente explica algunhas apostas relativamente audaces desde o punto de vista personal. Pero, en todo caso, non pretendo teorizar a súa estrategia. Creo que o país necesita unha alternativa claramente nacionalista e soberanista, non só por respetar, ou por ter un respeto, reverencial á trayectoria do nacionalismo da cal el forma parte, senón porque creo que a estrategia máis acaída para defender os intereses de Galicia como país. Vostedes teñen deixado claro que nesa estrategia de futuro Esquerda Unida non pode ser un bo compañeiro de viaxe, e a miña pregunta é por que Esquerda Unida non e o PSDG sí. Quero dicir, o PSDG foi socio de goberno do Bloque Nacionalista Galego nos únicos 4 anos que estivo ao frente deste país. Por que o PSDG valía e Esquerda Unida non vale? Non, creo que son cousas completamente diferentes. Eu creo que unha cuestión diferente é cando tú tes unha opción política determinada, te presentas ás eleccións, defendes o teu proxecto e obtés un resultado, e en función dese resultado pois faz logo acordos con outras forzas políticas para chegar a acordos de goberno, e iso é o normal en todo o mundo e en Europa é moi habitual. E unha cousa diferente é que o teu proxecto político de partida o formulas en outras claves. Non é o mesmo que o BNG chegue a un acordo de goberno despois dunhas eleccións con Esquerda Unida ou co Partido Socialista, que o BNG se presente a unhas eleccións con un proxecto que previamente ten que consensuar, sobre todo nos aspectos estratégicos, con unha forza que é estatal e que, polo tanto, non pode, obviamente... Hai diferencia entre pactar antes ou pactar despois? Non, pero é diferente. Unha cousa é que, nun caso, tú mantés o teu proxecto e ofreces á sociedade o teu proxecto, e logo o que vas a chegar a uns acordos para gobernar, pero son acordos, polo tanto, puntuales de goberno para un período determinado. Pero cando tú vas ás eleccións con outras forzas políticas, firmando, polo tanto, un proxecto político diferente, iso é outra cousa. Iso é, estás, deixando de trasladar á ciudadanía
a tu alternativa estratégica, que sea cuestión. Bueno, estamos hablando con Xavier Vence. Como decíamos, él ha sido voceiro do Bloque Nacionalista Galego esta pasada fin de semana. Do Bloque Nacionalista Galego forma parte a famosa UPG. E eu non sei se ten a sensación de que os galegos teñen unha idea desdibuxada, incorrecta, injusta do que é a UPG. Eu creo que, sobre todo, que se lle dá demasiada importancia a iso. Eu creo que o que son... Eu no BNG o que vexo son militantes do BNG. Eu non vexo siglas, eu vexo persoas. Vexo persoas que quero que traballen conxuntamente en todas as estruturas como persoas, non? Co seu propio, coa súa impronta personal e que poda coincidir ca de outros máis ou menos. Pero esa é a cuestión. Por lo tanto, eu creo que se lle dá demasiada importancia, quizá porque sirve tamén para crear unha certa visión, un certo estereotipo, mesmo unha certa estigmatización desa opción política, pero, sinceramente, no BNG, eu creo que as siglas contan pouco, as siglas internas contan pouco, e eu creo que cada vez menos, e o compromiso é que tamén cada vez menos. En todo caso, son moi respetables, son compañeiros, todos eles que son parte da organización e que son unha parte que contribúe co seu traballo ao reforzamento da organización. Por lo tanto, non lle vexo onde está o problema. ¿No? Bueno, estamos rematando xa, pero imos facer un pequeno xogo, se me permite, Xavier Vence. Voulle dicir unha serie de palabras e vostede me di moi rapidamente que lle suxiren esas palabras. Nomes, en algún caso, propio. Por exemplo, Carlos Aymerich. Un compañeiro que traballou durante moitos anos polo proxecto político do BNG nas posicións máis importantes no Congreso dos Diputados e no Parlamento de Galicia, e un compañeiro que nun determinado momento decide dar un paso atrás na súa presencia institucional e volver á universidade, pero que sigue formando parte do BNG e que seguiremos contando con él sempre. Rajoy? Pois é un español nacido en Pontevedra ou en Santiago de Compostela, creo que naceu en Santiago de Compostela, que ten, digamos, unha vinculación demasiado escasa co país no que o criou, e que ten un complexo de inferioridade que en Madrid o pasan polos fociños moitas veces e que o precisamente sirve para que de algún xeito fagan del unha caricatura de galego que non é. Alberto Núñez Feijóo? Pois creo que é un moi mal gobernante, demasiado frívolo na súa aposta política, que creo que ten un moi mal goberno e que seguramente está guiado nas súas actuacións concretas e políticas máis por unha carreira personal que poda ser ambiciosa e que é lixítimo, que por un compromiso co desenvolvemento do noso país. Esta é unha parella, Touriño-Quintana. Pois eu creo que foron dúas persoas que foron capaces de facer un goberno durante 3 anos e medio que representa a etapa máis brillante, desde o meu punto de vista, do período autonómico de Galicia. Foi o período onde houve máis realizacións desde o punto de vista económico, de consolidación do país e das institucións do país, e creo que foi o período, eu diría que sin duda o período máis brillante, sobre todo tanto se o comparamos co previo como co que veu, especialmente co que veu despois, non? Por lo tanto, nese sentido, eu creo que Galicia debería estarlle moi agradecidos tanto a Touriño como a Quintana polo goberno que fixeron nese momento, máis alá de que unha parte da sociedade non o recoñecera nese momento, e máis alá de que houbera, digamos, un esforzo de exacerbación de algunhas diferencias lógicas nun goberno de coalición para, digamos, crear unha imaxe dun goberno dividido, que eu creo que non o foi tanto, pero que, en todo caso, creo que
obviamente, tuveron os seus erros, como ten calquer goberno, calquera dos dous, calquera das dúas alas do goberno tuveron algúns erros, pero eu creo que en conxunto foi un goberno moi brillante. E xa para rematar, Galiza. Pois Galiza é unha peza que para os galegos é o fundamental da humanidade. Nos estamos no mundo, formamos parte da humanidade coas nosas propias características. Galicia pois é, sin dúbida, o que debe ser o norte e a preocupación fundamental dos galegos, que somos sempre, eso sí, universales, que somos sempre xente con unha visión moi aberta do mundo, pero que creo que para moitos, desde logo, é a pasión fundamental que, digamos, que xustifica moitos sacrificios. E España? Pois España é unha entelequia que é unha entelequia que en parte desapareceu coa peseta e que os españoles non se dan conta de que desapareceu coa peseta, e é unha construcción que eu creo que nunca se fixo con vocación integradora, nunca se fixo coa vocación de integrar a diversidade existente dentro, e iso fixo que acabara sendo como un corsé dificilmente soportable para os que somos diferentes dentro do Estado español. Xaver Vence, moitísimas gracias por esta conversa. Un placer e moitísima sorte, de verdad. Moitas gracias a vos. Que os tempos están complicados, graciñas. Efectivamente, para todos. Bueno, imos facer unha pequeniña pausa de publicidade, a volta falaremos de cousas que aconteceron hoxe, algunhas ben selladas as preferentes. Xa lle desadianto, se non o saben, que hai algunha novidade, a espera de que mañá se saiba exactamente cal vai ser a quita que se lle vai aplicar os contratantes de preferentes aquí en Galicia, e algunha novidade que ten que ver con decisións que hoxe se tomaron en Madrid. Todo a volta de publicidade.